Hoxe, dende o BNG da Coruña, queremos facer un repaso de todas aquelas cousiñas que fomos conseguindo no barrio dos Rosais e do Labañou, pero tamén un repaso de todo aquilo que nos queda por seguir conseguindo e no que seguiremos teimando. Estamos no Camiño do Cura, unha reivindicación histórica deste barrio, unha vía que une a parte alta coa parte media dos Rosais e que grazas á insistencia do BNG e que metimos no acordo 2024 co goberno local vaise comezar en breves as obras de restauración e de posta a disposición pública. Pero non esquecemos que aínda quedan moitas cousas por sacar adiante neste barrio. Atópome agora mesmo no centro cívico. Como sabedes, o edificio ten un problemas bastante graves de humidades e de pingueiras. Nos temos levado iniciativas para arranxar eses problemas, pero aínda o goberno local non fixo absolutamente nada. Seguiremos teimando niso para que se arranxe dunha vez este centro cívico. E seguimos agora aquí na rúa Julio Rodríguez de Ordi, na parte baixa do Labañou, ou se preferides en San Roque, onde as virarrúas estaban feitas un desastre. Hai moitísimos anos que non se facía nada. Grazas a nosa insistencia durante moitos meses, rogos que metimos e preguntas, agora estamos en obras e acabamos aquí no corazón do barrio do Labañou, na rúa Perú. Unha rúa que a veciñanza durante moito tempo está pedindo que se humanice. Calquera que veña por aquí pode ver como é o estado das virarrúas e pode ver tamén o estreitiña que é esta rúa. Nós xa temos levado varias iniciativas sobre esta rúa e mesmo nos acordos dos orzamentos de 2024 estaba. Seguiremos insistindo.